O Parlamento de Galicia reclama poñer fin á compravenda de cotas de sardiña e substituíla por un sistema público, transparente e gratuito de intercambio. A proposta se iba adiante, mentres o sector insiste en que o actual modelo está a prexudicar a frota galega. A Cámara Galega deu luz verde a unha iniciativa para acabar coa compravenda de cotas de sardiña entre frotas e apostar por un sistema público de intercambio das posibilidades de pesca. O obxectivo é evitar que os armadores galegos teñan que mercar dereitos para faenar nun caladoiro onde, aseguran, hai peixe dabondo. Desde o sector consideran que o actual reparto de cotas deixa en clara desvantaxe á frota do Cantábrico noroeste. Eu xo dixen sempre, que se deixaran de comprar, que tiñamos que deixar de comprar sardiña no Golfo de Cádiz para pescalas aquí. Eso non é normal. Unha que xa a parte da Lade Sur, que estamos reclamando sempre que é desde o Miño hasta lá o Golfo de Cádiz, non tiñamos que entrar os barcos daqui do Cantábrico noroeste. Non tiñamos que entrar en eso. Eles alá reparteuse unha cuota para eles, repartes outra para os portugueses, a nós deixanos prácticamente sin nada, cando estamos nun mar diferente. Son a novena, sí, pero son a novena que nós non vamos alá para nada, e eles non veñen aquí para nada. Os armadores consideran que o sistema de compravenda só provoca un incremento dos custos e obriga a vender o peixe a un prezo máis elevado para poder cubrir os gastos. Vamos de acordo en que non se compre as sardiñas, que non se compren as sardiñas, porque non debemos de andar a subastar peixes. Este ano os que ganaron os poucos cartos aí arriba, máis cartos, encareceron ese peixe unha salvajada, ou €1. Se compras o peixe alá a €1, tes que vendelo aquí a €2 e pico. O €1 xa non che compensa. Como vas a facer para defender o peixe? Porque chegas a terra e non ben vendido ao mellor postor. O sea que algunha atrapallada haberá que facer. Algunha atrapallada. Eso xa non está ben. Mentres tanto, a frota segue pendente de que se poida conseguir máis posibilidades de pesca mediante un intercambio con Portugal. A escaseza de xurelo e o consumo progresivo da cota de sardiña fan temer un amarre anticipado de numerosos barcos. Parece que a Xunta diz que estaba facendo algo para facernos un intercambio dunhas especies por outras a Portugal para que pudéramos subsistir, aguantar un pouquiño da flota, porque aínda non apareceron os xurelos por aquí moi ben, apareceron aí nunha pedra e tal, pero aínda non apareceron o total, parecía que viña moito peixe, porque aí en esa pedra levaba, e non o temos. Quedaban esta semana pasada sobre 1.500, 1.600 toneladas. Esta semana vaise botar menos, pero estábanse botando sobre 500, 600 toneladas semanales, o sea que non nos vai a chegar o peixe. Quedarános por unha semana máis, a ver se a Consellería de Pesca é capaz de facer un intercambio con Portugal o máis rápido posible, senón vamos a ter que amarrar. O sector tamén pide revisar o reparto internacional de sardiña, especialmente entre España e Portugal, ao considerar que non responde ao peso real da frota galega. No seu momento fixeron un reparto fatal, porque os que deixaron sin peixes foi os daqui de arriba, que somos a máxima flota, aquí no Cantábrico noroeste. Somos a máxima flota. Alá 4 barcos, 5.000 toneladas. E para nós, 13.000 toneladas. Para os portugueses, o 80%, o 70 e tantos por cento da cuota. Unha cuarta parte tamén da flota que temos nós aquí arriba para pescar, todos. É que aí hai que volver, polo menos o de Portugal. O de Portugal, temos, como xa estamos no mesmo convenio, temos que volver a facer un reparto máis xusto. E aí é onde os do Golfo de Cádiz, se non dan consumido peixe, oye, pois, que yo pida a Xunta. Ademais, adverten de que un mal deseño do novo sistema podería provocar o efecto contrario ao buscado e favorecer a especulación coas cotas. Pídolle á Consellería de Pesca e ao Goberno Central que non se repartan as sardiñas, que non se repartan,
que se deixan unha bolsa común como está, que é mellor, porque ao repartir os peixes, ao repartir as sardiñas, van a ser, como nos puxeron agora, armadores de sofá. E a vender cuotas, os barcos sin papeles para África, e as cuotas quedaren aquí para catro, para alquilar ou para venderlle a outro. A iniciativa parlamentaria saiu adiante co apoio de todos os grupos, aínda que incorporando unha emenda para reclamar tamén unha renegociación do reparto da cota de sardiña entre España e Portugal. Agora o sector agarda que esas peticións se traduzan en medidas concretas que permitan manter a actividade da frota galega.